Eu son Marisa Vidal Collazo, membro da Asociación Mulleres Cristiás Galegas e Xeria, ademais son profesora de ensino secundario. Chámame Elvira Santos, a miña profesión foi funcionaria, a miña carreira foi de profesor mercantil. Pois nos tempos que eu vivín nun organismo oficial non había moitas diferenzas, pero o ser muller traía bastantes dificultades. Bueno, no meu caso, si notabas moita diferencia no trato laboral, diante dos alumnos. Os alumnos non recoñecen igual a autoridade dunha muller que a dun home. A situación social das mulleres mellorou bastante. Entón, eu aí vexo un avance grande nos últimos, 10-15 anos para aquí. Pois eu moitísimo máis noto a diferencia, porque eu partín dunha época que efectivamente as discriminacións eran tremendas. Eu penso que aquí a institución que peor o leva é precisamente a Igrexa á que pertencemos. O tema da conciliación, cando eu empecé, había que estar facendo pouco menos que dunhos de circo para poder conxeniar horarios familiares, atención a fillos, atención a persoas maiores en casa, con horarios laborais, por suposto. E tiven dificultades, tiven que negociar, tiven que convencer, pero lograreino e estou encantada de haber traballado durante 40 anos, neste caso na administración. Bueno, as mulleres que empezan agora a súa carreira profesional, que non se traicionen a si mesmas, que sean capaces de desenvolverse como persoas en todas as dimensións que podan desenvolver, non? Porque non hai razón ninguna para quedarse atrás. Eu diríalle, tes que chegar a donde queiras ti chegar, pero que non se queden atrás por ese sentido da responsabilidade, da hiperresponsabilidade, porque as responsabilidades tamén hai que compartilas.